Deportes. En a mañá de Radio Culleredo continuamos aínda ata que remate este mes de xuño falando de fútbol os luns con Fernando Blanco, o que fora durante moito tempo presidente da Escola Galega de Adestradores, que sigue pendente do fútbol e é unha referencia para todos os que amamos o balonpé e sobre todo para os técnicos de fútbol que o teñen como un exemplo no que mirarse. E sigue moi pendente do fútbol e estes días, cos equipos que seguimos aquí en Culleredo, os que teñen peñas no municipio, pois hai que falar, polo menos, por exemplo, da singladura do Real Madrid, que nas últimas horas vencía ao Pachuca mexicano por 3-1 con un xogador menos por expulsión de Asención nese mundialito de clubes, nese mundial de clubes de fútbol que está a ter lugar nos Estados Unidos. Os de Xavi Alonso, pois a verdade é que amosaron músculo, esa personalidade que parece o novo técnico lles quere insuflar, e ante a adversidade, a expulsión dun xogador, pois acabaron vencendo un rival que foi inferior, pero que plantou cara. E o Deportivo, dende que falamos a semana pasada con Fernando Blanco, presentaba a renovación de Jeremai, a grandísima noticia que cambia moitísimo o panorama e tamén as expectativas para unhas xareiros que conseguiron xa no ano pasado superar o récord de socios na historia do clube, 30.000. Que pasará nesta nova tempada que está a piques de comezar? Se superará esa barreira, se o equipo ficha axeitadamente e, lóxicamente, a renovación de Jeremai e convertelo en xogador franquicia, pois todo apunta que o Depor parece que quere asaltar de verdade o ascenso. A primeira, Fernando Blanco, que tal? Moi bons días. Hola, bo día. E cantas cosas pasaron dende que falamos, Sí, que a veces, as semanas dan pa moito, outras veces, non hai movimiento, pero sí que, non se esperaba moito, me refero a ese cambio por parte de Jeremai, e quizáis foi unha sorpresa o tema de que depois de que xa tiña contrato, me parece que era hasta o 27, que se lle volva a ampliar, que se lle amplía a cláusula, o sea, é unha boa cousa pola súa parte, porque está claro que se encontra cómodo e contento na Coruña, que non quere marchar e que non é cuestión tampouco de diñeiro. Xa renunciou a 2 ou 3 equipos, me refero que o Como lle dixo que non a Cés Fábregas, falaba de que, claro, son equipos, sí que é verdade que a mellor non van a xogar competicións europeas, e iso igual para el é importante, pero que sorprende porque seguramente iban a triplicar o sueldo, ainda que ahora con esta renovación, tampouco queda mal parado. Me parece, me imagino que ahora mismo pasa a ser o mellor pagado de toda a plantilla. Entonces, creo que é bon po Deportivo, sobre todo para xente futuros fichaxes, que xente que vai a vir, que se queren facer un equipo potente, que manteñan a Jeremai, e moitos dirán e preguntarán si Jeremai se queda ou se vai. Entonces, penso que para a afición deportivista é unha boa noticia, e agora o que quera vir a buscalo e quera fichalo, non lle vai quedar outra que pagar esa cláusula máis alta todavía, e logo, que dé o visto bon el, porque se el dice que no, quedará no Deportivo. El, polo que se ve, está moi contento aquí. Sí, o primeiro que lleven a cabeza a un que desconfiado é que, que é certo que o xogador non se queira ir de calquera maneira, que as ofertas teñen que ser moi boas, e que teña pactado co clube, subídeme a cláusula, que gañamos todos, e se ven realmente unha oferta forte, o mellor, o penso é que en todo caso o Deportivo se leve un pico grande, pero sí é certo que tamén abre a posibilidade de que realmente o xogador se manteña unha tempada máis e realmente poda chegar a xogar en primeira co Deportivo, que eso é o que todos queremos. Agora, despois da fichaxe e da renovación, tendo en conta que a intención do xogador sexa realmente, evitar fichaxes alo menos este ano por outro equipo superior, realmente crees que o clube apostará por unha renovación en serio da plantilla para acompañar a Jeremai e facer un torno ao seu redor un equipo potente? Porque van sair moitísimos xogadores, ata Pablo Vázquez, que era un indiscutible. Parece como que a dirección deportiva quere subir o nivel. Tú como ves?
Sí, bueno, é que non lle queda outra, o sea, falábamos fai unha semana de o que dixo a xunta directiva de que se marcaban un plazo de 4 anos para, pero penso que, bueno, van cambiando, non é que dixeran que foran a ascender no cuarto, pero que se se pode anticipar canto antes, pois mellor. Proba delo é, se falamos sobre os pasados, de que o contrato de Antonio Hidalgo fala de que firma por este ano, pero se ascende ten un ano máis, o sea, co cual quere decir que as ideas son que se pode ascender este ano moito mellor, ¿no? Entonces, en base a eso, e a pregunta que me facías, penso que o que está na mente de todos é que vai a facer un equipo potente para ser dominador, que leve o xogo de dos partidos, procurar non perder na casa, pero con ideas xa desde a xornada 1, pois traballar para que o equipo consiga, se pode ser o ascenso directo, moito mellor que no playoff, ¿no? Porque no playoff, ao final, o que falamos sempre é unha lotería, e a pesar de que ao Oviedo lle saleu ben, non sempre ocurre así, pero bueno, o sea que o que é importante é que o equipo se ten que reforzar en todas as líneas, quizá igual a que non toque será a portería, pero con ideas ahora con Jeremai aí de referente, con ideas de facer un equipo potente, todo isto non vai a andar con medianías. Aí o tema ahora mismo está en acertar, ¿no? Que a veces non é moi doado de a proba temos en o que pasou ano pasado, de a temporada pasada, que no tema de que parece ser que hubo xogadores que non deron acertado con eles, e proba é ahora que hai que dar baixas a xente que ten contrato en vigor. Sorprende, bueno, nestes días se fala moito de Barbero, que ao final foi o mellor dianteiro, e eso que estivo seco durante moito tempo, o mellor foi o que dianteiro que tivo máis fixo máis goles. É certo que con menos tempo se acercou a súa cifra ao novo xogador da Xuri. Logo está Buldini, que ninguén se explica tras o seu rendemento que se manteña aí, eso sí, lle fixeron un contrato moi longo, pero parece que o Deportivo a dianteira, que quizáis o que máis vimos clamando todos, pois a ten que renovar e facer unha aposta moi grande, pero sorprende máis que na parte de atrás, pois en este momento só este a fixo Dani Barcia, toda vez que outro que parecía intocable como Pablo Vázquez, que lle queda un ano de contrato, pero o clube parece que lle está como convidando a sair, non? Eso pode querer decir que xa teñen amarrado outros centrais que leven ao nivel, como veste? Sí, eu penso que bueno, as sorpresas, está claro que o que falas de Buldini, se fala de Barbero, que xa prácticamente o ten feito co estándar de Lieja, entonces está claro que con o tema do dianteiro centro, sobre todo, que non se acertou, tanto Barbero, Buldini como Zaca non deron o nivel que deles esperaba, e todos teñen que mirar por aí para fichar un dianteiro potente, que meta goles, que é o que se lle pide, ¿no? E a partir de aí, penso que teñen que ir buscando as pezas para encaixar no 11 do Depor, se quere facer un equipo forte, pero se non firmas un xogador, pois eso, a nivel de esos que hai en segunda, de Panicelli ou Iceta ou do Mirandés, que parece que non vai a renovar o Atleti Bilbao. Xa non falo de Luis Suárez ou de Almería, porque son palabras maiores, que ten ofertas de primeira, un caso parecido a Jeremai, non quere salir do Almería, e meteu 27 goles na segunda, e eso sin tirar faltas nin penaltis, o sea, pois ten que ter, xa non digo que meta 27, con que meta 21 po Deportivo, eso é o que ten que acertar antes de nada. E a raíz de ter o dianteiro, aí despois é cando ten que empezar a mover as pezas para, lóxicamente, ir dando baixas e tendo fichajes, que non é fácil, porque, bueno, ahora veñen as negociacións con a xente que ten contrato en vigor. O bon que ten o Deportivo é que, bueno, pois que
que solvencia económica ten, porque aparte co demostra no sentido de que xa con as 6 ou 7 baixas que teria que dar con xente, con xogadores con contrato en vigor, agora lle dicen a Pablo Vázquez tamén que prácticamente non contan con él, que se busque equipo, que de feito parece que o que era Sporting de Xixón, entonces teñen diñeiro tamén para dar esa baixa, o sea que diñeiro hai, o que xa tratar. E onde crees que pode haber a primeira fichaxe? Eu penso que a primeira ten que ser aí. Hoxe falaba, me parece, andan a ver si, non sei se será o xogador agora polo tempo da inactividade que ten, pero un dos fichajes que quere facer é Carlos, que xa estuvera aquí no Deportivo cedido polo Sevilla, foi a Real Sociedad, anduvo por aí, pero bueno, últimamente o que é goleador a raíz da lesión non é que metera moitos goles, pero para min, se me preguntan a opinión ou o director deportivo, penso que o primeiro que ten que abarrar, porque aparte que é o máis difícil, é o que decimos sempre, que o gol hai que pagalo, penso que se ti te sallere mai con mella arriba e tes un bon dianteiro centro, esos despois xa tiran de outros fichaxes para querer vir, ¿no? Porque é así. Pois a ver que se ficha porque se fai falta e eso, que sean interesantes e que sexan eficaces, eso fai falla como auga de maio. Falamos do outro equipo que seguimos, o Real Madrid, que está pois recente a súa vitoria nas pasadas horas frente ao Pachuca nese Mundial de Clubes, malia a expulsión moi tempraneira de Asencio, que está como un pouquiño digamos acelerado neste inicio de torneo, pero os de Xavi Alonso con un menos, e aínda que era un rival moi inferior, evidentemente, pero xa amosaron certas virtudes. Que te pareceu o partido e que te está a parecer o Madrid? Bueno, a verdade é que é como unha pretemporada, a pesar de que ao revés, que está acabando a temporada, pues bueno, está tirando de moitos xogadores do Castilla, pero todavía lle falta moito a este equipo. Prova dele que ayer o Pachuca foi capaz de gañarlle, como ti ben decías, con un xogador menos desde o minuto 6, eso dá un pouco o nivel deste campeonato. Este campeonato se foi polo tema económico, van ingresar moitos millóns, e a maioría, pues bueno, os necesitan para fichaxes e para manter o nivel na próxima liga, pero bueno, sí que aparecen cousas que bueno, que cada vez van acoplándose máis os xogadores, pero están con un Bellingham tocado que se ten que operar dun ombreiro, entonces bueno, o equipo pouco a pouco, pero ayer gracias ás paradas que fixo Courtois tamén o equipo se lle puxo de cara, ¿no? Porque ti cando vas gañando 3-0, pues despois te relaxas un pouco e o equipo, pero bueno, que todavía lle falta moito, están xa con as críticas a Xavi Alonso, ahora hai xente que dice que porque pon a Modric se vai a marchar, porque pon a Lucas Vázquez, que onte non o puxo, pero si total non vai a contar, entonces bueno, hai para todos os gustos, ¿no? Pero eu penso que para min, desde logo, me invita máis a seguir o campeonato e cando desaparezcan estes equipos, digamos, máis floxos, empece o campeonato de verdade, como pasa na Champions, cando queden os dous primeiros, ver aí o Chelsea, o Bayern, o Benfica, o PSG, e o Inter, e bueno, se vayan o resto todo de equipos, penso que vai empezar o campeonato de verdade, ¿no? Ahora o próximo ao Madrid lle queda un partido nesta fase de grupos, que é contra o Salzburgo, e a raíz daí, pois veremos un pouco, xa penso eu, un pouco máis o Madrid que nos vamos a ver na Liga, pendientes incluso de que poida aparecer algún fichaxe, ¿no? Porque sí que é verdad que está facendo grandes cousas, pero non podes ahora tampouco dar de responsabilidade a Gonzalo, a Asencio, xa tuvo críticas de Courtois polo tema de que ese fallo da expulsión xa é a segunda vez que o repite, non é moi bon que xo diga un propio xogador do equipo, e aparte un xogador de peso que non é que xo diga calquera, entonces, bueno, hai cousas que hai que retocar, traballar moito, e a veces
a juventud, pois tes que pagalo, a inexperiencia, pero ten, como digo, todavía moito traballo por facer aí Xabi Alonso. Ten moito que traballar e o problema é que te vas a meter en finales de xulio, porque ou mediados, porque este campeonato leva casi un mes, e a ver como chegan á próxima liga, porque se fala de incluso destes equipos a pasar das dúas primeiras jornadas. Vamos a ver como chegan. Desde logo, ahora mismo, o Madrid o vexe un pouco verde para empezar esta liga. Non o vexe nada forte, pero eu, a miña opinión é que é motivado tamén polo cansancio que acumula de toda a temporada, que lle pode pasar aos demais, e o tema do calor que o leva moi mal, non? E en canto a fichaxes, se fala de Mastu Antono, o argentino, que está agora con River, que rematará o Mundial co equipo, pero que se vai incorporar. A quen crees que debe fichar tamén o Madrid? Se fala moito, non sei se hai algún outro xogador na mira do equipo blanco, supoño que sí, pero Mastu Antono ven, non sei se tanto media punta como xogador para enlazar con medio campo, pero na sala de máquinas, como a mí me gusta decir, onde se vai Modric, xa non está Kroos dende hai un ano, onde parece que se pode incorporar Arda Güler nesa reconversión que pretende Xabi Alonso, e onde a verdade, teñen aí a Ceballos, e se falaba nas últimas horas de que Xabi Alonso tamén vai apostar moito polo xogador que hasta agora veu sendo suplente e darlle un maior protagonismo. Ou crees que deberían fichar outra persoa para ese medio campo do Madrid? Sí, eu penso que sí. O falamos durante moitos luns que nunca deron encontrar digamos, o xogador que cubrixe a baixa de Kroos, o dicen eles mismos. É moi difícil de encontrar un xogador deses ainda pagando moito, pero non sei eu como xogador argentino si cubrirán esa baixa, e logo a parte, pois bueno, se lle une a de Modric, que todos sabemos que a pesar da súa idade, todo o que deu Modric é un guante que ten en ese pé, entonces penso que aí vai a estar o quiz un pouco da cuestión, porque está claro que arriba con Vinicius e o outro, ahora falan de Gonzalo, que ten moitas esperanzas en él, pero sin embargo penso que o Madrid, o que falábamos este día, ten o tema dos laterales, sin Carvajal recuperado, aquí tiñan a Obrador no Deportivo, que era un xogador de máis nivel, non lles interesa a Obrador, que era xente de máis prestixio. Penso que para min ten que cubrir os laterales ese medio centro do que falamos, que non é fácil de encontrar, non? Entonces penso que por aí ten que partir. E a partir de aí, a partir de me imagino, do 15 de julio, empezar a facer un 11 tipo para plantear a Liga, porque a Liga, polo que se ve, comeza o 15 de agosto e vai a ter moi pouco marxen de traballo, sabe, porque creo que isto que está facendo ahora, para min, desde logo non lle vai valer de moito, non? O equipo, eu creo que está medio desfeito, moita lesión, moita xente do Castilla, e foron máis en plan vacacións que en plan preparar o equipo para a próxima Liga. Penso que estes partidos incluso lle están vindo mal, non? Tendo en conta que a proba, o certame, o torneo, pois parece eso, para sacar cartos criticando un poquinho, poñendo en tela de xuizo a súa idoneidade, porque como prolongar unha tempada que xa foi moi longa, pero entrando xa no que é a competición e tendo en conta pois que os equipos, sobre todo os orientais, especialmente os americanos, están casi en pretempada, e os europeos en final da súa, en prórroga, non da súa, se están habendo partidos e resultados un tanto sorprendentes. A mí me están encantando os equipos brasileiros, especialmente o Flamengo. Que te está gustando máis deste mundialito? Bueno, quizás sí que eses equipos están máis en forma, pero o equipo que está ben, xa se nota. Sí que é verdade que
como ti ben dís, pues bueno, nos grupos, cando ves que o equipo vai arriba, me refiro a primeiros de grupo, como ti ben decías, de o Palmeiras, o Botafogo, o Flamengo ou o Fluminense, que están ahora en pleno apogeo, que era o que decíamos, inicios, entonces eso se nota moito, ¿no? Con respecto a outros equipos, non me está gustando o Atlético de Madrid, o se ten que xogar contra o Botafogo, que é o primeiro do grupo, e me parece que ten que gañar con unha diferencia de 3 ou 4 se quere meterse aí, o sea que igual o Atlético xa ven o camiño da casa, o sea que quizá hai esa diferencia que ti decías, a pesar de que o Madrid vai primeiro e o Juventus e o Bayern, é o mismo que co PSG, que está metendo tamén, pero perder outro día co primeiro, co Botafogo, pois bueno, a Luis Enrique se lle fora un pouco os fogos, ¿no? Entonces, sí que é verdad que están dominando eres, eu me inclino que pode ser que un deses equipos quede campeón, porque ten ventaxa sobre o resto. Cal te está gustando máis? A mí me gustou máis o Flamengo, moitísimo. Sí, quizás o Flamengo é o que está xogando con maior solvencia, sí que é verdade que ten os dous partidos gañados, por eso vai primeiro, pero bueno, de os europeos eu conto moito con o Bayern, porque ten máis gol, un equipo que cunha diferencia tremenda, a maioría dos equipos en 2 partidos que levan, a pesar de que sean os 6 puntos, pues bueno, non son resultados moi abultados, pero sin embargo o Bayern, pues bueno, ainda que o último contra o Boca Juniors lle costou, que ganou 2-1, pero sí que o máximo goleador de todo o campeonato, e penso que pode ser un bo final o Bayern contra o Flamengo, podía ser unha boa final tamén. Bueno, o Bayern con esa efectividade e o Flamengo con esa espectacularidade coa que xoga, porque outro día... Sin que se me enfaden os da peña do Real Madrid, pero o Real Madrid ahora mismo para min penso que está en plan laboratorio de experimentos, ¿no? O galla que chega o Madrid, evidentemente, todos queremos o Madrid. Eu prefiro que chegue o Real Madrid, pero desde logo non o vexo eu nin que cos partidos poida ir a máis, porque é o que hai, o sea, ten que tirar dos chavales do Castilla, estou tirando de unha defensa aí medio de circunstancias, tirando deses chavalitos todos que veñen de xogar no Castilla, dándolle minutos a Vítor Muñoz, os non habituales, está como decía antes, con Gonzalo, e logo, pois bueno, sempre lle queda o tema de darlle minutos para ver se asenta ou non, o tema de Ceballos, o tema de Brahim, pois bueno, ten que ir facendo probaturas, como digo eu. Pois a ver que pasa eses 7 días que transcurrirán entre hoxe e o derradeiro programa, porque a semana que ven, pois o vindeiro luns, derradeiro día de Magazine e derradeiro xornada de todo o fútbol con Fernando Blanco antes dese parón vacacional do verán, dos meses de xullo e agosto, e aí pois teremos xa unha idea clara de se o Madrid sigue ou non nese Mundial de Clubes, e tamén se o Deportivo pois fichou algún xogador, que seguro que sí esta semana, así que todo o comentaremos con Fernando Blanco de aquí a 7 días. Fernando, como sempre, moitísimas grazas por atendernos. Pois nada, gracias a vos, eu espero que sí, que pa semana, o próximo lunes, podamos decidir algún fichaje do Depor, porque senón, malo, ten que ter en conta que o día 7 teñe que estar xa todos en Abegondo, e se o próximo lunes é o 30, lles queda unha semana para presentar algún fichaje, non podemos esperar a última hora como sempre. A ver, veremos os acontecementos. Gracias, un saúdo.